Vamos ir cerrando, neste caso, pois creo que coa categoría máis emotiva da noite, a que recoñece pois toda unha vida dedicada ao deporte, ao compromiso e a paixón por un club e tamén por unha cidade. O premio honorífico este ano 2025 é para dúas persoas, para Maruxa Barral Quintáns e para Chuco Barreiro. O primeiro día estaba outro compañeiro, eu entrei para a limpiar o campo e quedei solo. Tiña que arreglar o campo, malamente, porque o campo era moi malo de arreglar. Era moito traballo, porque non había esos medios que hai hoxe. Yo a Chuco Barreiro y a Maruxa los conocí en el año 91. Eran el alma, porque esa es la primera persona que prácticamente ves cuando llegas a tu puesto de trabajo, ¿no? Y convivíamos mucho. Maruja, lógicamente, más pendiente de ropa, de todo lo que es lavandería y todo, pero Chuco, pues lógicamente, prácticamente solo le faltaba meterse a la ducha con nosotros, porque estaba en el vestuario como uno más. Comigo se portaron sempre moi ben, moi ben. Calquera secreto que tiñan, a mí contaban. Cando eu entrei estábamos en Serie A, e xogamos a segunda A. Ese xa era un milagro para Compostela. Non se contaba nin chegar a primeira, chegamos a primeira, peleando e luchando, todo se consigue. Pois eu creo que, bueno, é unha auténtica fortuna poder ter como vos a Chuco Barreiro e a Maruja Barral, porque ao final acompañalos e estar con eles é unha aprendizaxe constante e sobre todo é un orgullo ver como trata a xente e como lles quere a xente a eles. E vese moi ben en eles como son personas ultra traballadoras, personas con un nivel de sacrificio tremendo. A miña avoa sempre tuvo ese carácter loitador, sacrificado, dunha persoa que efectivamente pode estar máis soa ou pode parecer que está máis soa nun mundo sen iguais, non? Nun mundo sen mulleres, pero a realidade é que eu creo que entre os dous se complementaban a perfección. Que era a única aquí. Era a única, sí. Botaba unha man cando tiña libre. Era moi complicado na paralía. Se facía a paso de horas, Traballábamos día e noite, que non é solo... Non era traballar un par de horas ou 8. É unha maneira de traballar con ela, porque non despreciando a nadie é moi boa. Facían un dúo en todo momento e desde esa posición que tiñan foron capaces en todo momento de antepoñerse a todo e de, efectivamente, loitar contra calquer tipo de situación, non? O noso era facelo o que había que facer. Sempre traballamos, xuntos. Agora, hai que descansar. Entrega este galardón a alcaldesa Goretti San Martín e recollen Chuco e Maruxa. Eu aquí. Aí estamos. Aí vamos. Arriba xa. A min tampouco. Colóquese aquí, por favor. Perfecto. Vounos a saltar, con permiso da alcaldesa, Maruxa, Chuco.
Canto traballou, Maruxa? Terminou-se. Canto traballou vostede, que dicía aí, pero agora que traballen outros, non? Traballaste moito ali, non? Sí. O Compostela era unha familia para vostede, Maruxa? Era máis que familia, non? Máis que familia. Por que era máis que familia, Chuco? Estábamos todo o día xuntos. A familia mellor non escapaban todos os días ali. Traballando con eles, acompañados dos xogadores, estábamos moi ben. 30 anos estiveche, Sí. Chuco, ali coa xente do Compostela, pasaches por moitísimas etapas, por todas, as boas, as malas, as regulares, as peores. Recordo moito de ser utillero dun equipo profesional como era Compostela. Empezamos case de nada e chegamos un dos grandes. Ata arriba de todo. Arriba de todo. Ese é moi bonito. A min gustaríame que nos dixeses, Chuco, se un rapaz agora, novo, quixese vestir a camiseta do Compostela, ti que lle dirías que significa iso? Que siga luchando hasta que chegue arriba. O deporte é o mellor que hai. O deporte é o mellor que se pode fazer. Se non lle gusta o fútbol, que se meta noutra cosa. Baloncesto. Sí. Se este ano se dá ese paso do ascenso, de aí xa ata arriba de todo, verdade? Sí, este ano subi. Este ano subimos. Pero ainda ten que subir máis, Home, claro. É pouco ainda. Este ano o primeiro paso, digo. Si, o primeiro paso está seguro. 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 Pois aí queda ese pronóstico. Chuco e Maruxa, moitísimas grazas e parabéns. Gracias. Un aplauso forte para eles. Saian por aquí atrás, que é máis fácil. Mellor por atrás, que é mellor das escaleras. No. Grazas. Pois agora como xa imos entrando na parte